amigos do noso cantar. Inglaterra visteuse de loito o saber que o Serpen ali en arrancou. E pa sempre esta costa galega, da costa da morte, o nome quedou. En Camariñas aínda hoxe lembrase ben o que na costa aquela noite acontece. Pobres mariños do barco inglés, 173 homes perderon a vida, salvándose 3. Esa foi a gran tragedia que nunca na vida eu esqueceré. O Serpen espallou os 172 corpos mutilados contra rochas na punta do Boi o 10 de novembro de 1890, entre eles o tío de Alison. Un golpe de mar guindou as tebras mariñas do pai de Carme. A traxedia do Serpen encheu as páxinas dos xornais da época, reclamando unha mellora na sinalización da costa. Sin embargo, ninguna liña na prensa da desgracia da anónima gabarra Carme e do seu pai. Eríxese un cemiterio para soterrar os corpos en mal estado do buque Serpen. O pai de Carme non tuvo sepultura, xa que nunca apareceu. A Armada Inglesa enviou unha carta de condolencia ás familias e unha fotografía do lugar do óbito, aquela que Alison vía de pequena na súa casa. A familia de Carme non lle chegou ninguna misiva. No seu cuarto, unha fotografía en lembranza do pai. Os ingleses comezan a denominar a esta paraxe entre a punta do Boi e o faro Vilán a Costa da Morte.